Eu queríame casare, miña nai non teño roupa, casa miña filla, casa. Unha perna tapa outra, unha perna Aquí ten. tapa Café outra. e zume. Agora lle traio o croissant. Que, xefe, pensa botar a mañán facendo encrucillado? Se non o fago eu, que non vai facer, lista? Animal de compañía. Animal de compañía, a sardiña. Pero como vai ser a sardiña un animal de compañía? E logo, algúns sei que lle collen tanto cariño que cando morre fanlle un enterro e todo. Eu este ano vin un caso así. Xefe, será o enterro da sardiña no entroido. Pois sí, as desgracias sempre veñen no peor momento. Imagina, unhas festas tan alegres e ter que ir a un enterro. O que vostede diga, Pereira. Hola. Veña, atende a esa clienta e trate-a ben para que volva. Os meus clientes volven todos, Lercha. Devolven todos, que non é o mesmo. Haiche moito repugnante solto por aí. A ver, que lle poño? O de sempre. O de sempre. O de sempre para clienta nova. Pero, xefe, se é nova non pode querer o de sempre. E por que non? Por que nunca tomou nada aquí? Se cadra non quere nada. Xa era hora de que entrase alguén que non dese traballo. Non coma eses camándulas que só pensan en comer e beber. Non te acordas de min, Miro? Claro que me acordo. É a clienta nova que acabo de entrar. E logo din que o parvo son eu. Segues en forma, Ramiro Pereira. Xa me coñeces. Por certo, de que me coñeces? Son Mariana, Mariana. amiga de Balbina. A amiga de Balbina. A amiga de Balbina. Claro, Mariana, xa me acordo. E esa Balbina quen ven sendo? A súa muller, xefe. Ah, esa. Xa dicía eu que me soaba. Pois non te coñecía, Pasaron 8 anos. Ah, por iso estás tan cambiada. Eu teño unhas gambas no conxelador dende hai 8 anos e non lle saíron tantas enrugas. Xa, en cambio ti estás igual. Igual que hai 8 anos. Non, igual que as gambas conxeladas. Moito bigote e pouco cerebro. E Balbina? Vai arriba. Estará ocupada. Ocupada. Estará facendo a cama, limpando o baño, quitando o pó. Algúnas con tal de non traballar son capaces de pasar a mañá fregando. Xa. Non creo que tarde en baixar. Que quere tomar mentres espera? Non mo digas, non mo digas. Un zume de piña. Agora acordácheste. Así que é vostede amiga de Balbina. Ai, non me trates de vostede. Son Mariana. Eu son Mónica. Pois agora somos veciñas. Volvín a vila para poñer unha farmacia. Ai, pois se és farmacéutica xa tes algo en común con Pereira. A él tamén lle gusta moito a ciencia, sobre todo os experimentos. Comida a casa, para que recorde los bellos tempos. Graciñas. Pero isto que rayos cheira? Non che gusta? Próbao, próbao. Pero, xefe, este zume é de hai 8 anos. Precisamente, puxiño para que lembre os vellos tempos. E conseguíchelo. Acabo de recordar lo bruto que es. Pero sen un zume gran reserva. Tiño guardado por unha ocasión moi especial. Ti és un animaliño, Pereira. Tampouco te pases, Perdoa, son insultos que tiña guardados para unha ocasión moi especial. Non imos discutir máis. Se queres zume de piña acabadiño de facer, non te preocupes, que agora mesmo vai. De piña auténtica. Que pasa aquí, Miro? Nada, que un pastrán calvo e con bigote lle fixo unha falcatruada a tua amiga Mariana. Sí, ese camándola escapou correndo por ali, por ali. Creo que enganamos. Serás zoupón. Perdoa, Mariana. Tranquila, xa sei que vir a este bar é todo un deporte de aventura. Xa me dixeron que volveras. Estás como sempre. E ti? Ai, que alegría. Tamén segue igual Miro, E o bar? Está algo anticuado, non? Miro sempre foi algo paleolítico. Digo o bar. Ah, non está tan mal. En cambio, xa me dixeron que a túa farmacia estaba preciosa, chea de antigüidades. Sí, antigüidades como a miña nai. Sempre está na farmacia mercando comprimidos, medicinas, por calladas. Peor é vostede, que sempre quere mercar os xoguetes para bebés. Cuá, cuá. Cala, pécora. Deixa desbardallar, anda. Ai, non sabes que ganas teño de verche a farmacia. Quen che decorou? Decoreina, eu. Xa sabes que nunca se me deu mal. Escollín eu as antigüidades e... E comparada con este bar debe dar gusto vela. Muller, este bar con 4 detalliños, pintar un pouco, cambiar os mobles, levantar o chan, modificar a iluminación,
quitar as cortinas. Mariana, vai parando cos detalliños e que ainda me vas tirar os tabiques. Ai, perdoa, é que xa sabes que eu cando me poño a falar de decoración... Ai, marcho, que teño que abrir a farmacia. Pois xa nos veremos, E falamos. Sí, hai anos que me debes unha explicación. De que? Por que casaches conmigo? É que Balbina é moi amante dos animais. Eu tamén, pero hai algúns que non convén telos na casa. Chao. Chao. Xefe, teña cuidado. Mariana é farmacéutica e pode analizar o seu café capuchino. Que analizo que queira. Non vai a topar máis que ingredientes naturais. O que vai a topar é Faire. O Faire é verde como os pementos de Padrón, fera corrupia. Miro, nin se che ocorra botarlle Faire ao capuchino. É para que leve escuma, como Deus manda. Miro, non tome o nome de Deus en van. Ai, sí. Pois el foi o primeiro en fabricar viño coa auga, nas bodas de Cana. Pero iso foi un milagre. Claro, se o fai o seu xefe é un milagre, pero se o fago eu é unha atrapallada. Anda, anda, cala, e vai recoller esa mesa. Vai recoller esa mesa. Por certo, estiveches con Mariana. Ten a farmacia preciosa. Sí, xa mo acaba de contar ela. Mariana sí que ten gusto. E non eses comerciantes chanfonetas que pasan 10 anos en renovar nada. Sí, e logo están os que pasan 15, como Pereira. Exactamente. Oh, non, perdoa, non quixen dicir que ti foses unha trapalleira, Eu quixen dicir que... Xa. Non é por cambiar de tema, pero teño preparado pro domingo un sermón precioso. Que interesante, padre. Non fai falta que disimule, don Nicanor. Eu doulle toda a razón. Este bar necesita un aire novo. Leva moitos anos e ningunha mellora. Sí, un retoquiño non lle viña mal. Renovarse ou morrer. Renovarse quere dicir gastar cartos. Pois eu casi prefiro morrer e parecer algo anticuado. É algo cutre. Eu non son cutre. Demostraría cho invitándote un café. Pois invíteme. Se se te invito a ti, tamén tería que invitar a locura. Miro, este bar está algo bello e os negocios hai nos que manter o día. Sí, vostede moito fala. Pero ben sei que non lle cambiou a decoración ao seu negocio dende hai 300 anos ou máis. Porque a parroquia é un monumento histórico, Miro. Pois teña paciencia, e este bar acabará sendo un monumento. Sí, é o seu cerebro patrimonio da humanidade. Anda, anda, vai atender esa clienta. Outra vez. Ois, Balbina, agora que veñen tantos turistas a Galicia, deberías pensar en ofrecerlles algo atractivo. Algo como que? Pois non che sei. Hai moitos bares que ofrecen menús diferentes, ou unha decoración especial, ou actuacións polas noites. Nós de payasos xa temos a Pereira. Pois mira, aí o tes. En fin, marcho. Aí vai. Leica logo. Ata logo. Ai, canta razón leva don Nicanor. Aquí os turistas só entran para preguntar por onde se colle para ir ao Grove, pero non paran a comer nin a beber nada. Así me gustan a min os turistas. Que vayan ao Grove, que vayan. Pero, xefe, o turismo é un negocio interesante, unha fonte de riqueza. Parvadas. Se fosen tan ricos, non andarían polos bares pedindo de comer e de beber. O que ti digas, Miriño. O caso é que o padre algo de razón ten, verdade? Pois sí. E ti que estás mirando, Pelandrán? Para ir ao Grove, por favor. Pro Grove, sí. Pois vai ter que coller a esquerda. Non, a direita. Ou mellor dito, a dereita da esquerda. Que ven sendo como a parte de abaixo da zona superior. E logo, se está na direita, colla por outro lado. Pero se quedou na esquerda, dé a volta. Entendeu? Deixa, Miro. Xa lle explico eu. Mira. O importante é entrar na autoestrada. E xa está. E non se preocupe, se lle veñen todos os coches de fronte. Eses van equivocados. Paula Barreiro, Si son eu. poña a data e así. Vale. Que día é hoxe? Non o sabes, faltan 3 días pro teu exame. Que exame? Como non me das máis pistas? Hoxe día 15. Ah, vale. Moi ben, gracias. Ata logo. Que che trouxeron? Nada, material de estudio. Xa, para ese exame, non? Sí, como se chama a materia? Economía fantástica. Iso sí. Chao, piollo. O café. Sí. Feito con mondas de pataca.
con patacas de bergantiños, que lle dan este cheiriño tan especial. Cheiriño a pataca. E logo, a que van cheirar as patacas, repugnante. Bos días, cuñado. Antón, tesme que axudar. A situación é artrítica. Será crítica. Como se diga, Malvina quere facer algo para atraer turistas. Iso está moi ben pensado. Que dis, berberecho? Cuñado, cantos máis turistas, máis negocio faredes. É razoable. Deixando o razoable aparte, Malvina está como unha cabra. Para atraer máis xente, non se lle ocorre outra cousa que cambiar a decoración do bar. E iso quere dicir gastar cartos. Xa o compensarás. E o esforzo que? Se veñen turistas, terei que madrugar máis, traballar máis. Pero, cuñado, ti nunca traballaches moito, Que non traballo, piollo. E como vou traballar? Se paso o día rodeado de xente que me interrompe pedindo cafés, viños, refrescos. Pero ese é o teu traballo, Miro. Como vai ser o meu traballo? Se o fose sabería ou non? O que ti digas, Que é tuto? Trae algo interesante esa revista? Pois sí, unha reportaxe sobre o bar de moda. Ah, sí? Mira que bonito, Imita un barco de pesca e está decorado con acuarios. Pero que importa a decoración, tuto? Nun bar o importante é que as vieiras estean no seu punto. Pois o bar eche un éxito, home. Local ben decorado, camareiras simpáticas, cociña original. Saen todas as revistas de viaxe. Así está, de turistas ata arriba. E os donos forrándose. Tuto, levoche unha, Leva. Pero paga, que vale €1, A ti non che interesará o do bar decorado con peixes, pero estás sempre a ver que pescas. Ti ves que un amigo pareces un pirata, Ata logo. Ata logueño. Estarás estudiando moito esta tempada, non? Vas ter un exame moi importante. Pois sí. Por iso levas tantos libros. Por iso, sí. E con que andas? Con contabilidade analítica ou cos mercados internacionais? Non, agora estou estudiando sobre todo os valores españoles. Hola, xa chegou a revista de flamenco. Flamenco? Pero a ti desde cando te interesa o flamenco? A súa filla encantan os artistas españois. Pauliña, déixame ver eses libros sobre valores españois. Non creo que te interesen, Xa sabes que eu leo de todo. Camarón de la Isla, Paco de Lucía, Los secretos del flamenco, El arte de Lola Flores. Pero isto que? Apunteime a un curso de baile flamenco, De flamenco. Era o que faltaba. Agora é cando o abogado di aquilo de... Paula, menos bailar e máis estudiar. Que sí? Tuto, non tes nada que facer? Sí. Perdón, Telo exame dentro de 3 días. Estou estudiando moitísimo. Esta semana estivenlle dando a tope o dereito económico. Vaime sair un exame bordado. Pauliña, o teu exame non é de dereito, é de contabilidade. Que quero dicir que levo un camiño moi dereito á da contabilidade. Ponte a estudiar e deixa de pensar en flamencadas, Vale. Anda, pasa. Buongiorno per la matini, signori Antonino. Pero ti que dis, Peláez? Bos días, eche italiano. E che ontecei no ristorante Il Giardini di Roma, cannelloni alla vongole e alla spinachi. E iso que? Canelóns con ameixas e espinacas. Riquísimos. E que ambientazo. Mentres estás comendo, escoitas música italiana. Peppino di Capri, Nicola di Bari, Pavarotti, opera. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro e lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza... Pois para mí vais a ir ao sol cando deixes de cantar, Peláez. Deixa de darme a lata con ese sitios repoludos, Pois os canelóns estaban de vicio. Pero que saberás ti de cociña italiana? Aparte dos espaguetes de túa nai, claro. Eu só digo que dá gusto cear nun sitio así. Por algo está sempre cheo de xente. E iso que non é nada barato. Non é barato e está sempre cheo. Hai que reservar mesa con 2 semanas de antelación polo menos. O bar da miña irmá tamén está cheo de xente, No bar da tua irmá o que hai que reservar é cama no Hospital Santos, polo que poida pasar. Home, Peláez. A xente xa non se conforma coa tortilla. Quere algo máis. Un ambiente distinto, un menú especial. Xusto o que non hai no bar suízo. Se cadra levas razón, Aquí che deixo o menú do día. Expedientes urxentes al estilo di signore direttori. Pero... Canelóns con ameixas. Pois debe estar ben, Isto pode esperar.
Instrumento que serve para escribir. Como se chama o chiringallo este? Chiringallo, claro. Hoxe está fácil o encrucillado. Miro, é Mónica. Esa lagarta con tal de non axudar no bar, en canto me poño a traballar con crucillado, desaparece. Ah, Mónica, encárgaste ti da cociña. Vou ver a farmacia de Mariana, que me apetece moitísimo. Podo ir eu? Non che penso mercar outro patiño. Non era por iso, era para ver a farmacia. Pero xa que me levas de mala gana non vou. Queres lle botar unha llada de decoración, non? Sobre todo a esas antigüidades. No bar, podíamos poñer algo así, que lle dese un toque distinto. Molaría. Digo eu que se son mobles vellos serán baratos. As antigüidades, canto máis bellas, máis caras, miriño. Será posible? Ti queres mercar unha mesa de 300 anos. E eu non podo vender unha mortadela que só leva na neveira 3 meses. 6 meses. Xa, pero eu estou disposto a vendela a prezo de 3 meses. Xefe, a vostede vanlle ter que dar o DNI. Xa teño o documento nacional de identidade, piraña. Non, o documento nacional de idiota. Bertorella do Grelo. En fin, marcho a ver a Mariana. Chao. Buongiorno per la mattina, cara Balbina. Ah, e ti que fas xa aquí, mona? Non tiñas que estar no despacho? Xa sabes que eu son un home moi familiar. Pois a túa cara non lles debe resultar moi familiar na oficina. Cuñado, saca aí unha cervexa, unha nécora e unha tapa de xamón, Nécora e xamón, mona. Hai que levar unha dieta equilibrada, Miro, e comer algo de todo é bo para a saúde. Aquí tes, Mónica. Sí. Cacahuetes con casca e sen casca, para que comas algo de todo. Ui, que carallo. Atende, piollo do Grelo. Que? Balbina segue empeñada en cambiar o bar. Pois a verdade, darlle un aire novo a este bar non é mala idea. Como que non? Esa tarabela pensa gastar unha millonada en mobles vellos. De segunda man? Non, máis vellos aínda. Ui, non serán antigüidades. Sí, chamanlles así para que sexan máis caros. Entón, sí, cuñado, podenche sair por un ollo da cara, pero todo ten remedio, Sí, podo queimar a tenda das antigüidades. Farei que pareza un accidente. Que non, a solución é que ti te adiantes os cambios. Como eu, chincheta, pero se eu non quero cambiar nada. Atende, o bar necesita unha renovación, pois antes de que a faga Balbina, mellor que a fagas ti, é máis barata. Parvadas, se algo funciona, mellor non cambiar. Daquela os seus calcetíns deben funcionar moi ben. Cala, lercha. Vai facer o que teñas que facer. Vale, vale. Ai, cuñado, o bar suizo, cos seus caldiños e as súas empanadas está moi ben, pero nestes tempos a xente busca cousas novas. Aquí hai todas as novidades do mundo. Por exemplo, o bocata de xamón sen colesterol. O teu bocata de xamón non ten colesterol porque non leva xamón. Non diga a fórmula en voz alta, que despois copian. A ver, Pastrán, os clientes buscan establecementos cun ambiente especial. Pois Balbina sempre di que eu lle dou un ambiente moi especial ao bar. Ela refírese a que cheiras que atufas. O caso é non darlle mérito que eu fago. Cuñado, ter un ambiente especial quere dicir, pois, por exemplo, ter un pianista, Por música que non quede. Eu canto como un rei señor. Sí. A saiada Carolina ten un lagarto pintado. Miro, ti cantas, pero porque non te duchas, que é distinto. Pois ti dicías que iso era do que se trataba, de dar cousas distintas. Que non, os clientes queren probar produtos novos, comidas e viños de outros países, cunha música agradable. Onde estea un ribeiro, quen vai querer un deses viños raros? O carallo. Hola! Que tal, reverencio? Un viño dos de toda a vida, como sempre? Non, gracias. Veño de tomar unha cervexa nun bar irlandés que abriron e non me apetece nada. Cervexa nun bar irlandés? Sí, un local precioso, decorado con artesanía irlandesa, con fotos, con música celta. E vostede que fai nun bar así, traidor? Eu pensaba que a hora do aperitivo sería vostede máis antibiótico. Máis patriótico, cuñado. Iso. Miro, hai que vivir cos ollos abertos ao mundo. Os ollos sí, pero vostede o que ten moi aberta é a boca. Gústame as novidades simplemente, como a todo mundo. Pero que fai, Pimpín? Vai de lo xornal sen consumir nada? Xa che dixen que acabo de tomar unha cervexa. Pois por ler o xornal é €1. Como? É a primeira vez que me cobran por ler o xornal. Que pasa, reverencio? Non quería novidades, aí as ten. Ti es unha pavarda. Supoño que o dirá no sentido cariñoso, porque podo subirte o prezo agora mesmo. Claro, claro. Aí tes. Ai, que? Caíches da burra, furabolos. O bar suizo está parado no tempo. Tes que ofrecer cousas novas, distintas, exóticas. Sí, pero que sexa máis barato co que quere facer Balbina. Exactamente, algo como... Como que, pulga? Ben, xa verás como atopamos algo original. Gastando pouco, un millón nada. Sí, home.
Tuto, terás un libro que lle sexa útil a Miro na cociña? Sí. Teño aquí este manual de primeiros auxilios. Que insinúas, Chuchumeco? Os meus clientes non necesitan primeiros auxilios. Xa, tes razón. Os teus pasan directamente a extrema unción. A ver, que queredes? Pois algún libro de cociña internacional, algo con pratos exóticos, eh? Ajá. Mira. Ui, perfecto, cuñado. Ti practicas receitas que veñen neste libro e vas enchelo o bar de clientes. Encherei. É certo que pon aquí de que hai moita xente que non come porco? Algúns teñeno prohibido pola religión. Iso é unha religión como Deus manda. Voume poñer a preparar bocatas de xamón sen xamón para encher o bar de xente así. Miro, nada de inventos raros. Ti fai as receitas que veñen no libro, vale? E gustarán? Van ser un exitazo. Escolle ben e encherá o bar de clientes. Vou empezar agora mesmo. Non, agora non, que pode vir Balbina. Si, esa gaiteira non entende disto. Vai escollendo as mellores receitas e xa as farás. Vale. Xa me estou vendo coa medalla o cociñeiro máis criminal. Original, Miro. Iso. Eu volvo pra caixa. Que, Antón? Seguro que non queres o manual de primeiros auxilios? Moi gracioso, Tuto. Paula. Queres levar a revista de flamenco agora que non está teu pai? Deixa o Tuto, como me vexa con algo así, mátame. Podes levar a agochada no medio da carpeta. Mellor outro día. Vale, o cliente sempre ten a razón. Esa cariña, Paula. A eterna historia da humanidade. A loita das artistas contra a Inquisición. É dicir, Paula Barreiro contra o sentido común. Que pasa? Que che parece ben que meu pai reprima a miña vocación artística? Queres que che conteste como amiga ou como espectadora? Non digas parvadas. Meu pai non quere que aprenda flamenco. Flamenco? Queres dicir eses que sempre teñen algo mal na barriga? Ai, ai... Que pasa? Que non che gusta? O flamenco é a arte máis grande do mundo. Eu teño un oído moi delicado. Non aturo nin os berros do porco na matanza, nin o me cajo no mundo de Pereira, nin o flamenco. Que pouca sensibilidade. Mira. Algo se muere en el arma cuando un amigo... ¡Viva la gracia, mi arma! Búrlate se queres, pero a min faime ilusión aprender flamenco. Pois aprende, muller. Sí, pero xa coñece meu pai. É un intolerante. Ai, non, mulleriña. Mira, ti tes vocación artística e o teu pai quere que estudies económicas, non si? Sí, claro. Pois o que tes que buscar é algo que che permita compaxinar as dúas cousas. E como? As compañías artísticas, ademais de artistas, necesitan organizadores. Persoas capacitadas para levar as contas, para facer os contratos, para dirixir... Iso é verdade. Ti poderías encargarte das dúas cousas, da faceta artística e da outra. E así teu pai tamén estaría contento. Pero no mundo non sabrán compañías que busquen directora. Terás que esperar a túa oportunidade. Eu creo que don Nicanor ten razón. E que pasa se non aparece esa oportunidade? Nese caso, eu coñezo un convento que necesita novicias. Padre... Era broma. Pois de verdade, Mariana, encántame como che quedou todo. Sí. Ainda me faltan algúns detalliños. Pola tarde teño que volver ao anticuario a Santiago. Ai, se non che importa vou contigo, e miro o que hai. Non me importaría nada darlle un aire novo ao bar. Xenial, imos xuntas. Marchamos ás 4. Vale. Pois ala. Ata logo, Chao. A ver, que temos por aquí? Ensalada de avestruz. Peixe en salsa de algas. Patacas ao estilo alemán. Patacas! Teño que preparar o café. E ti onde vas con esas montas de patata, Miro? E agardalas para que ninguén as botase no lixo ou nas croquetas. Botas no lixo agora mesmo, Valdreu, e procura non sacalas dai. Vale. E quero te ver ben lonxe da cociña, Sí. Eu agora marcho para Santiago, con Mariana. Vas mirar as antigüidades? Vas mercar antigüidades, me cajo no mundo. Xa o falamos antes, Miro. E antigüidades. E non sería mellor mercar es bollicaos pro teu maridiño, como fan as mulleres decentes? Va, non protestes. Se atopo algo bonito, podenos valer para adornar un pouco este bar. Imos acabar na ruína con tanto gasto. Para iso me esforzo eu, traballando de sol a sol. Traballa de sol a sol vostede? Pois non se nota. Eu non teño a culpa de que en Galicia sempre estea nublado. Anda, mira, non teño tempo para parvadas, Miriño? Marcho. Mónica, podes ir preparando a masa para as empanadas. E ti, traballa algo, Valdreu, pero non te quero ver na cociña. Tranquila, muller. Eu tampouco quero que me vexas. Volvo á noite. Deica logo. Deica logo.
Vostede atenda ao bar, Quieta aí, tarántula! Na cociña traballo eu. Vostede, pero non oigo o que dixo Balbina. E a mí que me importa o que digas a bruxa. A estas alturas debería ser claro quen manda neste bar. Porque eu teño clarísimo que a que manda é Balbina. Pasa algo? Nada. Esta lercha que non quería facer as empanadas. Pero que cara? Veña, pasa para dentro, que non cho teña que repetir. Eu xa marchaba sen a tarxeta de crédito. A tarxeta de crédito non, Balbiniña, non. Ai, trata ben, que é moi sensible. Ai, trata ben que é moi sensible. Anda, pórtate como Deus manda. Tranquila, muller. Xa me ves aquí, coidando de todos os detalles, A tarxeta de crédito. Teño que entrar en acción rapidamente. Que fas aí, de brazos cruzados? En vez de estar preparando a masa para as empanadas, Tarabela. Pois esperar que me bote fora. Ah, claro. Fora da cociña, marmota. Vale, pero vostede saberá o que fai, Que pasa? Tes medo de que o fagan mellor que a ti? Non, temo pola vida dos clientes. Tranquila, muller, que eu sempre lles cobro por adiantado. Ala. A ver, que temos por aquí? Polo con aromas de piquín. Non. Ensalada de froitas tropicais. A ver, cóllense as froitas e lávanse. Moi porca debe ser a xente, cando ten que lavar todo tantas veces. Antón, son as 4:30. Sí, e que? A ti non che pagaban por estar na caixa traballando? Por iso durmo na casa. Sería pouco ético dormir no despacho. Xa. Está Balbina? Non, marchou mirar os mobles e unhas tendas de decoración. E Miro? Miro está chorando na cociña porque Balbina levou a tarxeta de crédito. Perfecto. Miro está chorando. Non, home, está feliz facendo experimentos. Pero se os que van chorar son os demais. Chorar ou algo peor. Que, cuñado? Preparando esas novidades, Pois sí, e ben baratas, miñoca. En que consisten? Hoxe pensei en algo de cociña tropical. Chega xusto a tempo. Xa teño preparada esta ensalada de froitas tropicais con gambas do Pacífico. Seguro? Está feita polo libro Lampantín. Proba sen medo. Vale, a ver. Pero isto é pataca. Non o digas como se a pataca non alimentase. Miro, isto son berberechos de lata, non son gambas. Sí, pero son do Pacífico. Pero de que Pacífico, Pastrán? Do Pacífico Pereira. Eu nunca me metín con ninguén. Ti toleaches, ademais ten un aspecto horrible, home. Para clientes repugnantes como a ti, tamén fixe cócteles, Ah, sí? Sí. No libro veñen receitas de combinados guacamayos. Será hawaianos. Iso. Proba, xa verás que ben saben. Sí, Isto cheira deterxente. Claro, neste bar a limpeza é o primeiro. Serás burro, cuñado. Non seguiche as instruccións do libro. Non sabía eu que ser creativo fose un defeito, Calandrán. Ti és un animal, un verdugo da humanidade, vale? Xa me gustaría. Pero son un humilde empresario que busca novidades. Sí, pois será mellor que busques algunha que non sexa nin de comer nin de beber. E cal? Pois non sei, pon unha cervexa para pensar, E para pensar non che sería mellor un café? Sí, feito coas mondas da pataca da ensalada tropical, non? E a auga dos berberechos. Oxe, café especial, pero especial. O caracho, que poñas unha cervexa. Clásico. Moito paseamos hoxe. Vou a clase de flamenco. Entón chegaches a un acordo con teu pai para compaxinar o flamenco coa economía? Sí, prácticamente. Casi. Pódese dicir que sí. Vamos, que en canto yo comente, seguro que acepta. Ou sexa, que nin falaches con el. Mentres non atopo unha compañía que busque directora, para que? Queres ver o meu traxe? Que mola. Se che gusta disfrazarte de repolo, sí. Non me digas que non che gusta baile flamenco, muller. O baile esa especie de telele que lles dan no escenario. Pois a min encántame todo andaluz. Coñecéndote non me extraña. Que queres dicir? Por ti empezarías o ano preparando o carnaval de Cádiz. Logo os preparativos da Semana Santa. En Palmas coa feira de abril. Dai pasas o Rocío, despois o verán en Marbella tomando sangría. Ti debes pensar que Andalucía é unha festa permanente. A festa e a alegría gustan ya todo o mundo, por iso os turistas morren polo flamenco. Non será para tanto. Encántalles porque lles parece moi auténtico e moi exótico. Iso sí,
Os turistas flipan co flamenco, verdade, Antón? Sí, supoño que sí. Oxalá nesta vila houvese a metade da alegría que hai en Andalucía, que isto parece un funeral. Polo menos teríamos máis turistas. Claro, teríamos todos os turistas. E este que lle pasa? Probaría un cóctel novo de Pereira. Cuñado, xa sei o que necesita o bar, Eu tamén. Ven aquí unha ensalada mediterránea que cambiando o queixo fresco por goma de borrar ten que estar riquísima. Pero como lle vas dar goma de borrar a xente, pasmón? Pois algunhas gomas ben ricas que están. Escoita, temos que conseguir que os poucos turistas que veñen aquí non marchen pro sur despois de ver a Catedral de Santiago e a Muralla de Lugo. E como, miñoca? Cortándolle as pernas? Non, cun toque racial. Un momento. Eu non sou nada racista, macaco, Para min, todos os clientes son igual de borralla. Non quero dicir iso, Pastrán. Falo de darlle un ambiente flamenco ao bar. Flamenco? Pero estamos en Galicia, non en Sevilla. Xa, pero os turistas xaponeses non saben a diferencia. Para eles todo é flamenco, touros e sangría. Claro, son tan ignorantes. Ademais, como os xaponeses viven en Australia, que máis lles dá? Xa, imos montar un tablao cun grupo de flamencos que canten e bailen. Todo moi typical Spanish, Claro, e digo eu, cun espectáculo flamenco, os turistas quedarán aquí encantados da vida. É o que che acabo de explicar, Miro. Sí, que casualidade. Sempre temos as mesmas ideas. Xa verás, imos deixar a Costa do Sol sen turistas. Hola, Mónica. Aquí chega Paspallas con refrescos para gozar, mais para beber e bailar, antes debes de pagar. Iso, dillo a Pereira. Marchando. E digo eu, eses flamencos non terán moita fame, porque eu non penso botarlles nin de comer nin de beber. Algo terán que picar de vez en cando, cuñado. Pois que vayan picar a outro sitio. De que falades, colegas? De flamencos. Queremos telos aquí no bar, para que sirvan de atracción. Sí, pero eu se lle digo a Antón que de deixalos picar nada. Alucinas mandarinas. E como se vos ocorre metelos aquí no bar? Para contraer os turistas. Non, para atraer os turistas. E pensades que funcionará? Home, a todo mundo lle gusta como cantan, non? Home, a min como cantan non é que me guste moito. Sobre gustos non hai nada escrito, coletas. E ti que sabes se nunca liches un libro? Por certo, para este tipo de espectáculos non necesitades un permiso. Permiso? Non chega coa licencia de escopeta. Este tipo de cousas normalmente necesitan unha autorización. Eu de pagar permisos non quero saber nada, Tranquilo, que nós non imos pagar. Home, se queredes facer isto da maneira máis barata, eu teño un colega que ten un curmán que controla destas movidas. Ah, sí? E encárgase da contratación e todo? Mais ou menos, podemos conseguir uns flamencos superguai. Auténticos. Dos de verdade, colegas. Pero ten que ser un grupo vistoso. Xa, un grupo. Pero un grupo de cantos. Pois non sei, Paspi, un grupiño xeitoso. Xeitoso quere dicir barato, oi chispirillas. E necesitámolos para mañá pola tarde. Ui, non sei se vai ser posible reunir un grupo en tan pouco tempo. Algúnha maneira verá de axilizar os trámites, non? Home, sempre se pode apurar algo. Estupendo. Se podemos apurar, pois apuramos. Aí falaches, cuñado. Dá gusto facer negocios contigo. Xa me coñecedes, un empresario moderno. Que pasa? Por que quedades mirando para mí como a parvos en vez de axilizar os trámites? A que esperas, chuchumeco? A que solte os cartos, bigotes. Que cartos, mazaroco? É un empresario moderno. Pero, cuñado, se queres axilizar os trámites, terás de alixeirar un pouco, digo eu. Alixeirarme? Me cajo nos purgantes. Veña, solta a pita. Ai. Ui, que carallo. Aquí tes. 50 céntimos. Con isto, os trámites vanse axilizar ben pouco. Carallo. 5 euros, e vas que chutas. 5 euros serás cutre. Para min que así non ides ter o grupo mañá. Espera, Paspi. Déixame negociar con el, cuñado. Xa verás como lle saco un prezo ben baratiño. Paspi. A ver, canto queres? Un intermediario cobra polo menos 100 euros. Daquela imos de pedir a Miro 200. Eu dixen 100. Xa, pero son 100 para o intermediario entre o teu amigo e Miro, é dicir, ti. E 100 para o intermediario entre Miro e ti, é dicir, eu. Vai, amorro que tes, colega. Veña, imos de dicir a Miro agora. Xa está, cuñado. Anda, conseguín que cho deixasen 200 euros. 200 euros me cajo nas arandelas. Eche o que hai, pero pensa que así os flamencos van sair ben baratiños, non? Que carallo. Aquí tes, guedellas. 100, 200. Ok, Mackey. Os 100 euros do outro intermediario xa chos darei despois.
para que o parvo non se mosquee agora. Vale, Paspi, pois xa falaremos. Mañá pola tarde tedes aquí os flamencos. Quen é ese parvo que se pode mosquear? Ninguén, cuñado. Ei, ante todo discreción. Sí, claro. E non lle digas nada a Balbina de momento. Ela sempre se opón ás ideas avanzadas. Sí, é unha muller moi excavadora. Conservadora. Iso. Este bar vai ser o negocio do século. E sen mercar antigüidades carísimas. Imos encher isto de alegría. E de australianas. Sevillanas, cuñado. Veña, que che explico os detalles no meu apartamento. Sí. Os detalles de que? De nada, Ruliña. Iso que é túa. Ti non és ninguén para que che contemos que neste bar vai haber sevillanas ou colombianas ou... Ai! Pois, Antón, o zapateado parece que non se lle dá mal. Ti por que non te metes nos teus asuntos, Lercha? Vale. Case mete la zoca, pastrán. Vamos. Sí. Oes, eses flamencos non terán costumes raros, non? De onde veñen? De Andalucía, supoño. Ah, a ver se dá tan ben o xeito de vivir daqui. A eles o que lles gusta é cantar e bailar, tocar a guitarra, andar de festa. Sí? Sí. Pois se teño que adaptarme aos seus costumes, por mí non hai problema. Moi ben, mío. Que, cuñado? A que está ben, Sí, Tablao Pereira, o Palacio do Flamenco. Moi ben, Pero que quere dicir típiquis chapachis? Typical Spanish, cuñado, quere dicir típico español en inglés. Ah, eu en inglés o único que sei dicir é ischiplichis. Esa palabra non existe. Tamén é mala sorte, pero unha que sei non existe. Va, imos poñelo cartel na porta do bar para que entren todos os turistas que pasan pola rúa. Ah, moi ben. E iso non é todo. Imos decorar o bar como se fose unha caseta da feira. Con porcos e becerras. Da feira de abril, home, non da feira do gando. Imos adornalo todo con habanos, cartéis de touros, mantillas, faroliños... Eu teño un amigo, Curro Heredia, que aparte de ser decorador, é sevillano e entende un mundo disto. Curro, hola, son Antón. Verás, necesito que me decores un bar en plan flamenco. Sí, como ti xa sabes. Ten que ser un traballo rapidiño, Ajá, perfecto, Curro, vexo que pillache la idea. Moi ben, gracias. Xa está, cuñado. O bar suizo vai ser como estar en Sevilla. E Balbina non se enfadará. As mulleres en Sevilla teñenche moito carácter. Non, porque nós imos preparalo todo cando ela non estea no bar. E como sabes que non vai a estar, cabezolo? Porque nos imos asegurar de que marche. Cando hoxe pola noite ela che diga: "Meniño, mañá penso pasar o día traballando no bar", ti vaslle responder con moita alegría: Non, nada de traballares todo o día. O millor é que sigas vendo mobles e antigüidades nas tendas de Santiago, como unha lurpia. Ai, non. Teño que dicilo con máis alegría. A ver... Non. Nada de traballares todo o día. O millor é que sigas vendo mobles e antigüidades nas tendas de Santiago con Mariana. Sí, así está moito mellor. A clave do éxito é dicilo con alegría. En canto aprendes a finxila, está feito. Balbina. Ai, Miriño, que che ia dicir? Mañá pola tarde vou ir a Santiago para seguir vendo tendas de antigüidades con Mariana. Non, Ruliña, nada de traballares todo o día. O mellor é que sigas vendo mobles e antigüidades nas tendas de Santiago. É que ti non me entendiches. Precisamente digo que mañá non penso traballar, que vou pasar a tarde con Mariana, vendo antigüidades nos comercios de Santiago. Diso nada, non quero que traballes tanto. Mañá pola tarde vas a Santiago coa tua amiga Mariana e ves todas as antigüidades que queiras. Pois iso mesmo é o que che acabo de dicir eu. Ah, claro. Como me copiache la idea. Animal de compañía. Hipopótamo. Ácido que é componente da aspirina. Ácido acetil salicílico. Oi, que carallo, seguro que a aspirina leva unha cousa tan rara. Claro. E ti por que estás tan segura, Carracha?
porque son farmacéutica. Xa, e aparte diso, por que o sabes? Miro, son unha profesional, estou segura do que levan as medicinas. Parvadas, eu tamén son un profesional e non estou seguro do que leva o café. Hola, Mariana. Hola, Balbina. Ai, xa vexo que me estabas agardando moi ben acompañada. En medio minuto comigo podes aprender moitas cousas. Sí, sobre trastornos nerviosos. Mónica, marcho con Mariana. Quedas ti de responsable do bar. Vale. Un momento, por que queda ela de responsable se o dono do bar son eu? Porque vostede é un irresponsable. Parece lóxico, non, Simiriño? Sí, sei, por iso. Ala, pórtate ben, Chao, chao, Mónica. Chao. Dime, cuñado. Cando chove e quenta o sol, ando demo por Ferrol. Que? Digo que cando chove e quenta o sol, ando demo por Ferrol. Pero ti que dis, Calancrán? É unha clave discreta para que saibas que Balbina marchou. Podes baixar cando queiras, Monicaco. Pero que carallo ten que ver o demo e Ferrol con Balbina, pasmón? Non cho sei, é unha clave tan discreta. Agora baixo, pastrán. Ai... Porum pum pum, porum pum porum pum, pero porum pum porum pum, pero porum pum porum pum pum. Que? Como levan os exames? Regular. Se non podo traballar nos escenarios, non teño ilusión por aprobar, nin nada. Tens que ter paciencia, muller. Non creo que apareza ningún traballo así. Que contente a meu pai e que me gusta a min. Hai que ser optimista. Claro. Credes que vou atopar? Non sei, pero se non atopas, busca outra cousa. Teño uns fascículos boísimos para facerse técnico electricista en 3 meses. Non hai nada como que che dean ánimos. Hola, Pauliña. Alegra esa cara, muller. Como se cambiando de cara solucionase algo. Non podemos perder ningún minuto, cuñado. Mónica, pon isto. Que é isto? O teu uniforme novo. Que uniforme se eu nunca tiven tal cousa? Esta xente nova que non fixo mili está che moi mal acostumada. Se o teu xefe levou o uniforme, ti tamén o podes levar, invertebrada. Acaba de marchar Balbina e xa empezamos cas trapalladas. Menos leria, e obedece que é polo ben do negocio. O mellor que lle pode pasar a este negocio é que cambie de dono. Si, ó, é que veña algún pimpín a meter xamón nos bocatas de xamón. Ala, desfilando. Veña. A ver. Sí. Antón, son eu, Paspallás. Hola, Paspi. Que, como van esas xestións, Tranqui, colega. Non parcelaste aí o que me pediches. Por certo, quen vai quedar a cargo deles? Do grupo flamenco? Ti mandaos para aquí que xa me ocuparei eu, Xa, pero se non hai ninguén que se organice vai ser un follón. Ti dis un director de flamenco ou algo así, non? Eu que sei. Chámalle como queiras, pero busca alguén, vale? Vale. A ver de onde saco eu agora un director de flamenco. Iso non será caro, champiñón? Xa está. Espera, cuñado. Pauliña, a ti gustache o flamenco, non? Que se me gusta. E bailo de maravilla. Pero aquí non hai sensibilidade nin hai nada. Pois eu necesito un especialista en flamenco. Alguén que poida dirixir un grupo. Dirixir? De que se trata? Queremos montar un tablao no bar. Oh, que guai! Sabía que che ia gustar. Pero quero ser unha directora en todos os sentidos. E para o flamenco non chega coa vista e co oído. Quero asumir responsabilidades, que meu pai vexa que sei combinar arte e xestión empresarial. Como faz ti na oficina, que pintas e leva a contabilidade. Eu na oficina non pinto nada. Como que non? Pinta la mona. Ai, que gracioso, Tuto. Vai na rañar, anda. Vale. Que? Acéptalo, chollo. Quero levar a administración, a contratación de persoal, a contabilidade, ademais a dirección artística, claro. O que ti diga, Ruliña. Este traballo será en plan serio, non? Porque a min o que me interesa é a arte. É logo igual que a min. A arte por riba de todo. Falando de arte, supoño que me pagaredes. Vexo que sabes combinar o flamenco coa xestión empresarial. Vamos para dentro. Cuñado, xa atopei a directora de flamenco que o noso tablao estaba buscando. Paula, moi ben. Estou feliz. Sempre soñei con poder dicir iso de traballo no que me gusta e aínda por riba paganme. Iso é o mellor que che pode pasar na vida. Sobre todo se che pagan ben. Ui, neste caso sí. Vanme pagar 1000 euros o mes. Carallo, non che está nada mal. E quen vai ser o parviño que che vai dar 1000? Antón,
O lóxico é que pague o promotor. E se vai pagar o promotor, por que mirades para min? Porque o promotor es ti, cuñado. E teño que darlle 1000 euros a esta completista do grelo. Home, cuñado, se Paula vai facer un traballo, terá que cobrar. E por que me cajo no butano? Porque é o lóxico. O lóxico, o lóxico. Cando non tedes argumentos, sempre botades banda lóxica. E a primeira semana quero cobrala por adiantado, Si, por adiantado. Nin que te fósemos envelenar. Paula é a administradora, ela decide estas cousas. Sí, pero entre os flamencos, a directora e o uniforme da camareira xa levo gastados un monte de cargo. Xa, pero... O uniforme pagou a pena, cuñado? Mónica? É que estás feita unha auténtica sevillana. Pódese saber que é isto? Está claro, piraña. Un traxe de catalana. De sevillana, cuñado. Iso. Que che parece? Unha pasada, é precioso. Unha pasada, sí. Balbina, tamén vos vai pasar a vos un pau polo lombo. A mí non me pagan por ir disfrazada. Por suposto que non che pago. Ainda diría máis. O uniforme voucho descontar do soldo. Isto é un abuso. Hola, está Curro, de parte de Antón Santos. Espera un segundo, sí. Estou desexando empezar. A que hora son os ensaios? Pois a 6:30, que é cando veñen os artistas. Vale, chao. Chao. Hola, Curro, son Antón. Sí. Tes todo preparado? Pois moi ben, porque queremos ter funcionando isto hoxe mesmo. Vale, de acordo. Todo en marcha, cuñado! Asa! Tuto, felicítame. Vou ser a directora artística do Bar Suizo. Directora artística? Sí, chao. Directora artística. Artistas neste bar hai un par deles. Pero ata agora nunca necesitaron ninguén que os dirixise. Sí, señor, ole! Un traballo perfecto e rápido, curriño. Ah, que está bonito, ¿eh? Sí. Hemos convertido esto en un tablao flamenco de verdad. É que ti es un artista do flamenco, home. Y ahora, para completar esta arte que no se puede aguantar... xa. Ahí tiene. La facturita. Moi ben, pois aquí tes ti o número da tarxeta de crédito, para cobrar. Bueno, pues ya preparo yo todo para cobrar en el banco. Moi ben. Hasta logo, Curro. Que, Mónica, gústache, Isto vai ser o máximo cando estean os bailaores zapateando. Toco, toco, ton, ton. Cando chegue Balbina e vos zapatea vos, iso sí que vai ser o máximo. Cando chegue Balbina, o bar vai estar tan cheo de turistas que vai bailar coa alegría. Xa veremos. Xa veremos. Que, cuñado, aquí te la factura, Outra factura, me cajo no mundo. Sí, pero xa lle dei o número da tarxeta de crédito. Así me gustan a min os cuñados, Paganini. Dei o número da túa tarxeta, pastrán. E que carallo, pois con ela xa pagamos as botellas de Xerez, o xamón de Huelva, os traxes, agora o decorador. Seguro que non queda un can nesa conta. Non pasa nada, cuñado. Ei, pero que faz? Sangría. A pintura máis barata co viño. E seguro que os turistas non notan a diferencia. Que che parece? Necesitará un pouquiño máis? Non lle podes botar iso á sangría, animal. Que aos estranxeiros sempre lle gustou moito a pintura española. Sí, Goya e Velázquez, a pintura que está nos museos, pero non beben pintura. Se cadra non a beben porque nunca probaron. Mira, voulle botar un pouquiño de limón, para que non digan que non son un home detallista. Voulle botar outro. Pero iso sí, entón hai que xustar o prezo. Vale, ti non fagas moitas porcalladas, miro. Xa verás como isto vai sobre rodas. Vai ser un éxito total. Que tal me quedou traxe? Estupendo, cuñado. Pareces un auténtico pousadeiro de Serra Morena. Si os clientes queren típiquis panaris, van a ter. Típica hispanis, cuñado. Iso. Que lle pasou a este bar? Parece a casa de Andalucía. Mais ben parece unha casa de tolos. Os andaluces son xente con máis sentido común. Que, padre, gústalle o novo aire do local? Este é o futuro da hostalería. Atraer turistas con ofertas novas. Asa! ¡Ole la alegría! Home, a min o flamenco... Gústalle, non? Que quere tomar? Pois un viño do Ribeiro e unha tapiña de chourizo de Lalín. Que dítalo? Este é o mar flamenco. O que temos é sangría. Sangría? Sí, feita con estas manciñas. Creo que vou ir a esa taberna irlandesa a tomar unha cervexa. Pero parade. Se lle gustan as tabernas irlandesas, tamén lle gustarán os bares de flamenco, non? A verdade, a min ver a Miro disfrazado de bandoleiro non sei, faiseme raro. Que? Tómela!
¡Una sangría! ¡Y fuerte los cuartos o los rajo! Non, xa, toma, aí vai. Que fas, animal? Isto do bar flamenco funciona de carallo. Acabamos de empezar e mira. Devolvelle os cartos, pastrán. Non se pode ser un empresario con iniciativas. E para isto pois eu un bar artístico. Se algún turista entra neste bar, será de milagre. E nos milagres xa non creen nin os curas. Non, que quero dicir que... marcho. Non tivemos moito éxito. Bah, o reverendo non ten gusto. Ademais, aínda non chegaron os bailadores flamencos, que son a clave do éxito. Pois a ver se veñen dunha vez. Seguro que é Paspi. Sí. Antón, xa teño iso que ti sabes. Perfecto. Ois, por certo, onde queres que os leve? A casa rural ou o bar? Non, aquí o bar. Vale. O que ti digas, ás 6:30 telos aí. Ajá. Os artistas están aquí dentro de media hora, cuñado. E Balbina dentro de 2, que será cando empece a diversión de verdade. E ti, Marajota, en vez de estares aí esbarballando, vaya a porta e reparte estes folletos. Tablao Pereira, Palacio do Flamenco. Typical Spanish. Typical Pereira será. Veña, movo cu. Eu teño que ir un pouco pola caixa. Dentro de media hora isto vai ser unha festa. Xa verás, Malvina vai alucinar. Ímonos facer ricos cos turistas. E sen gastar en antigüedades nin en caralladas. Alegría! Paseime un pouco co limón. Mónica, cando acaben os folletos, sacas máis fotocopias, Co éxito que estamos tendo, se queredes enchelo bar, ides ter que fotocopiar os clientes. Ai, pero que muller de pouca fe. Ata logo, Toto. Ata loguiño. Que pasa aquí, Moni? Que agora somos andaluces. Hai un virus flamenco ou que? As ideas deses dous, xa sabes, empezan como a Feira de Abril e rematan como a Semana Santa, coa procesión dos penitentes. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Ey, Macarena! ¡Ay! Verás, papá, quería contarte unha cousiña. Debe ser boa. Fixécheme unha tila e todo. Non se seas parvo. A pesar dos meus éxitos, a miña carreira artística nesta casa non fai moita gracia, que digamos. Como que non fai gracia? Cada vez que lembramos eses éxitos escachamos coa risa. Queres calar, piollo? Deixa a falar, Roy. Verás, o que quero é darlle unha nova dimensión á miña vocación para que así vaya unida cos estudios de económicas. Unida xa van, es un desastre como actriz e como estudiante. Non calarás, mona. Deixa que fale, a ver en que acaba todo isto. Teño unha oferta para dirixir unha compañía artística. Nada de titiritadas, por favor. Espera. Nesa compañía vou ser a directora artística e tamén vou levar a contabilidade, a administración... De veras? A contratación, os seguros... Iso empeza a gustarme máis. Así farei o que ti queres, asumir responsabilidades e formarme na xestión empresarial. Onde vai traballar esa compañía? Pois no local dun empresario de hostalería, moi coñecido na vila. É unha sorpresa. Será un empresario respetado. Sí. Sí, sobre todo cando saca escopeta. Como dixeches? Que todo o mundo respeta. Sendo así, non me parece mal. Ai, gracias, papi. Xa verás cando vexas o que son capaz de facer. Dirás, ole, ole e ole, mi niña. Este curro xa lle cobrou a factura, amigo. Tamén lle cargaron os traxes, o xamón, o viño... A xente para cobrar sempre corre. A ver se chegaron eses flamencos. Sí. Antón, tes que vir correndo. Estes flamencos son un pouco raros. Xa están aí, cuñado. Perfecto. E que tal? Móvense con gracia. Home, moverse bastante. Moi ben, pois xa está, cuñado. Eu vou por aí, Paula, son Antón. Os flamencos xa están no bar. Que ben, teño preparadas unhas coreografías que vas a alucinar. Pois vais en canto poidas para ir ensaiando, que eu aparezo agora, De acordo, voume cambiar e xa baixo. Papá, vas levar unha alegría. Vou empezar a traballar agora mesmo. Xa verás, vas a estar orgulloso de min. Iso espero. Case vou descansar un pouquiño. Vou ao Suízo tomar un café. O suízo? Sí. Vale, está ben. Se cadra levas unha sorpresa. Unha sorpresa. Ou un infarto. Xa verás como che cae a baba vendo a túa filla como empresaria, xerente e artista todo ao mesmo tempo. Voume cambiar. Dá gusto ver madurar unha filla. Ver como se fai responsable. Aprende dela. É o mellor exemplo que podes ter. Xa.
E Tuto, non pensas ver o espectáculo de flamenco, Teño que atender o quiosco. Pero xa vin que é un espectáculo que está a poñer o bar patas para arriba. Os flamencos son todo sentimento, home. Antón, menos mal que chegaches. Teñen o bar perdido. Iso é normal, cuñado. Os bailadores de flamenco parecen algo revoltosos, pero son alegres e algareiros. Sí, pero estes mexan polo chan. Cuñado, que ti non entendes de flamenco. Como que mexan polo chan? Será mellor que entres e vexa no espectáculo. Pero isto que carallo é? Gansos, parrulos estupendos para facer o forno. Isto foi o que trouxo Paspallás. Pero Paspallás está mal da cabeza ou que? Dixo que xa pasaría por aquí para che contar como tiñamos que coidalos. Coidalos é fácil, só ten que ir á tenda e comprar algo de millo para eles e unha ración de alfalfa para vostede. Veña, a ver que facemos agora, chanfonetes. Faremos o que teñamos que facer, cuñado. Sí, faremos o ganso, como sempre. Coño por aí. Balbina, menos mal que volviches. Ai, non me fales, que vergoña, que vergoña. Ia pagar un moble con esta tarxeta e resulta que non tiña fondos. E non me explico eu como non hai fondos nesta conta. De que fas vestida de... Arsa, ole la gracia, mi arma. Toma un folleto e alucina. Tablao Pereira, Palacio do Flamenco. Eu entraría xa. Creo que o espectáculo debe estar no punto culminante. Hola. Hola. Oh, que faz vestida así? Iso é o que penso descubrir eu agora mesmo. Veña, cuñado, hai que recolleros antes de que chegue Balbina. É o que intenta facer, Pulga. Quietos, quietos. Quietos. Ah, hola. Hola. Antón. Que carallo pasa, cuñado? Non me distraías que se zafan os patos. Digo eu que como non nos deamos moita presa, Balbina vai nos cachar nas patacas. Balbina está nas berzas, está collendo mobles, vale? Ai, hermanciña, Balbina. Pero ti que carallo fas aquí? Non tiñas que estar en Santiago. Queredesme explicar que significa todo isto? Bandallos, marcho unha tarde de compras e atopo o bar convertido en... Non, isto non é o que parece, Pois parece un curral. Todo ten explicación. Ai, sí, é que me vai dar, se se pode saber. Pois, ese. Iso, pirillas. Sí. Que? Gústamos os bichos, colegas? Que se nos gustan, pero isto que carallo é? Iso, explícao ben. Se non queres que te toque o flamenco, ben tocado. O meu colega non tiña flamencos, pero como o asunto parecía tan urxente, trouxo estes gansos para sustituílos. Non son tan espectaculares, pero ben valen, non? Pero ti és un burro do rabo. Non dicías que o teu amigo se dedicaba aos flamencos? Claro, os pavos, as cacatúas, as iguanas, vende animais de todo tipo. Serás calandrán. Nos criamos flamencos dos que bailan. Dos que bailan? Pois claro. Alucinas mandarinas. A min xa me extrañaba, claro, pero como vos falastes de se picarían e de se cantaban... Ti es parvo. E eu ainda diría máis. Ti te sabe creen no cerebro. Teño a furgona mal aparcada. Teño que deixarvos, vou seguir co reparto. Xa falaremos con máis tempo. Onde vas, taralón? Ti quieto aí, moinante, que quero falar eu contigo. Pois eu tamén vos deixo. Que teño que marchar para a oficina, sabes? Antón, non quererás marchar desta reunión familiar. Pois non, o que nós queríamos era darlle un aire novo ao local, montar un tablao de flamencos. Sí, e aforrar os cartos das antigüidades. Diso dos cartos tamén me ides ter que dar algunha explicación. Na nosa conta non hai fondos. Se cadra tivemos algún gasto de máis, o tablao, a decoración... Todo polo ben do negocio. Que negocio? Isto é un circo. Un circo dirixido polos dous cerebros de sempre. Que conste que a directora é outra, Ai, sí, e quen é? Ten que ser ben idiota para xuntarse con vos. Xa está aquí a directora do espectáculo. Arza, Pauliña, que non está a cousa para festas. Vaya, parece que temos fichaxes novas. Que así é como pensas dedicarte á xestión. Aquí está a pasar algo raro, papá? É tan raro. Sabede lo que? Se cadra a idea do espectáculo flamenco non foi tan mala, non? Xa que temos o tablao e Pauliña ten un traxe... Traxes temos dous. Pois por iso, hai nos que aproveitar.
Aquí tendes un pratiño de xamón. Convida a casa. Gracias, Balbina. Este fino está riquísimo. A actuación esa que? Cando empeza? Ui, os artistas están no camerino. Ai, mira, mira, aí veñen. Un aplauso aos artistas. Que se vexe ese tronío, ese salero. A ver se vale un prago que ensayamos, é que non quero facer o ridículo. O ridículo xa o estamos facendo, nena. Ai, vai. Algo se muere en el alma cuando un amigo se va.